Sei que tamén ti tes medo cando miras na noite de esguello quen vai detrás de ti. Sei o duro que ver a túa nena facerse muller e que che falten armas para protexer. Sei que, agardando o amor, o sexo foi horror e levas anos follándote a culpa e a inocencia. Sei que tamén a ti che doen todos eses xuizos e leva o corpo furado de envexas, vergoñas e soidade. Non é tentar a sorte, ensinar os dentes a morte e cantar unha canción, se unes a este coro a tua voz. Nós si somos manada, ti é a nosa camarada, o ritmo marca nas feridas, non queda un atrás. Teu é o territorio que está baixo a lúa, se corres a sombra das irmás. Nunha danza de lobas, se o vea unha ou vean todas, precisarnos fainos fortes e gozarnos máis. Lambendo as feridas, coidando xuntas as crías, compartindo a comida ou ensinando os dentes. Imos coa adrenalina da caza, recollendo nas barriadas a todas as aliadas. Temos as orelliñas ben crechas, oímos só que nos interesa, pero estamos alerta. Chegamos co rabo entre as pernas, esfameadas, medio cegas, sen decidirnos a morrer. E o amor da manada foi a nosa confianza. Mira que pelaxe lustroso se gasta, e a punta do rabo apunta ao ceo. Nos si somos manada, unha canción de Sacha na Horta, por roubear coas miñas compañeiras, que lembro todos os días que teño voz, así que ouvemos xuntas irmás ata que nos sintamos seguras no noso territorio. Vai, aperta grande.